Alejandro é da Coruña, ten 43 anos e leva xa 13 vivindo en Dubai, onde chegou pola súa carreira como azafato de avión. Leva tanto tempo aquí que el mesmo di que se sente un auténtico cidadán local. Con Alejandro gozaremos de experiencias de altura. Subiremos ao Burj Khalifa e faremos unha viaxe en helicóptero. Case nada. Moi boas, Alejandro. ¿Qué tal, Perico? ¿Cómo estás? Todo ben. Alégrame de verme. Ti que tal? Todo bien. Como para estar mal aquí, non? Sí, delante de Burj Khalifa, en el centro de Dubai. No centro. edificio máis famoso. Máis alto, máis grande do mundo. Teño moitísimas ganas de que me contes que fai un coruñés como a ti aquí nesta cidade. 13 anos en Dubai. 13 anos, sí. Pero vim por traballo. A compañía era Emirates, trouxeme para traballar aquí en Dubai. Traballas para a empresa aérea do goberno. Do goberno, exactamente. Sí. Traballo como azafato de voo. Azafato de voo. Entón creo que é complicado a ti pillarte en terra, non? Sí, sempre estou nas nubes. Sempre estás nas nubes. E como é a vida de azafato, Alejandro? Pois é un no parar. Teño máis ou menos como 15 días aquí no país, 15 días traballando fora del. Para un coruñés como a ti, recibir unha chamada dunha quizáis a máis grande compañía aérea que existe e dicir, pois deixo a miña vida e marcho a vivir a Dubai. É casi como fichar para traballar co Real Madrid. Entrei por a porta grande. É o máis grande que lle pode pasar a un traballador aéreo, non? Exactamente, por Emirates. Sí. Creo que nos citaches no sitio máis emblemático de toda a cidade. O centro de Dubai, como chaman. Estamos aquí cerquiña do Burj Khalifa. A verdade é que é enorme. Enorme, 823 metros de altura. De altura, é dicir, case un kilómetro de edificio. O doble que o Empire State en New York. Mais ou menos temos unha cifra do que puido custar isto. 1.500 millóns de euros. 1.500 millóns de euros, xa é carto. Moito diñeiro, moito diñeiro. E ademais ten unha forma super estrana, non? Porque non ten forma de edificio. No, ten como unhas torres. Que copiaron a forma de unha flor do deserto. E utilizaron esa forma para evitar os ventos. O vento, para que non impacte directamente no edificio. Estamos no edificio máis alto do mundo, unha altura increíble. Considerable, sí. E aínda se pode subir máis. Aínda se pode subir máis. Sí. Contábasnos antes que este edificio ten un hotel. Ten un hotel, ten Armani Hotel, que é a parte principal do edificio, o demais é residencias privadas. Dende aquí vese claramente que é unha cidade construída no deserto. No deserto, sí. E cada día que paisas o que vas por unha zoa o deixas de pasar por 3 meses ou máis ou menos, cambia completamente. Cambia completamente. Alejandro, non é que sexa impresionante o edificio máis alto do mundo, é que se este é o edificio máis grande do mundo, esa pasa a ser a sombra máis grande do mundo, non? Que tamén impresiona bastante. Sí. Sóbela desde aquí, non? E como proxecta. Vale, e aquel que se aquel é el Burj Al Arab, o primeiro hotel que tivo 7 estrelas. 7 estrelas? 7 estrelas. Pero pode ser ter 7 estrelas? Pois parece que se pode. Pero aquí xa sabemos como é a cousa. Aquí se non se pode comprar, sí? Exacto. One look given with flash, beat drop with a big flash. 집중해 좀 더 think fast. 이혼하니 못해. 왜 이제 너만 됐다. E despois do edificio máis grande do mundo, tocaba o centro comercial máis grande do mundo, o Dubai Mall. Cantas tendas pode haber aquí? Sobre unas 1.200 tendas. 1.200 tendas, é dicir, podes botar todo o día camiñando? Sí, incluso no verán moita xente local se poñen a roupa deportiva e se veñen a camiñar por aquí.
Unha cousa moi curiosa aquí de Dubai é fai moita calor fora e cando entras nos centros comerciales Fai moito frío. Fai frío. Sempre tens que ter unha chaqueta contigo. Claro, ti aquí non tes a tua nai que che diga leva a chaqueta que vas polo centro comercial e non vas a pasar frío, non? O problema ven despois cando tes dor da gorxa. Mira, para que a xente se dea conta do frío que pode facer aquí, da temperatura que pode haber dentro do centro comercial, que ata son capaces de manter unha pista de xeo, non? Sí, temos unha pista de xeo aquí, o tamaño olímpico. Tamaño olímpico. Dentro dun centro comercial. Dentro dun centro comercial hai unha pista de xeo olímpica. Olímpica. Mi madriña Alejandro, pero que é o que temos aquí? Podeche dicir o acuario máis grande do mundo dentro dun centro comercial. É dicir, un acuario Dentro dun centro comercial. con todo tipo de peixes. Todo tipo de peixes, tiburóns, todas as especies que te podes imaginar. Tes a experiencia de venir a nadar cos tiburóns e podes dales de comer. Estamos en Dubai e xa vimos o edificio máis alto do mundo, o centro comercial máis grande do mundo e o acuario máis grande do mundo. Que pasará se pedimos un café e un croissant? Pedimos un cafeciño Corto, un cafeciño corto, un expreso e un croissant, ¿no? A ver que traen. A ver como fan aquí o café en Dubai. Aí ven o café e o croissant. Pero mi madriña, pero isto que é? En latitude galega non andamos con tonterías. Nada, un café, un croissant, unha cousa típica daqui. Pero que tamaño ten isto? Para Galicia tamén. Mira o tamaño cabeza. Isto é para botar o café. Sí, para botar o café. É a queimada daqui. Exacto. É a queimada daqui. O máis sorprendente de todo é que trouxeron un croissant de 2 metros e un café de 5 litros e ninguén se xirou. A todos lle pareceu normal a cousa. Despois de todas estas experiencias faltaba unha absolutamente incrible en Dubai. Perico e Alejandro en helicóptero. Alejandro encantado, pero Perico... Mamá, non preguntes, Ti non preguntes, pero caixa pechada, mellor. Que si pasa algo, caixa pechada. Polo que sexa, vale? Que foi maravilloso compartir vida con vos, vale? A cousa íntima, non recibimos flores, vale? Helicóptero, É seguro isto? Segurísimo. Sí? Sí, máis que o avión. Máis que o avión. Máis que o avión. Cantas veces montas ti o helicóptero o mes? A primeira vez. É a primeira vez que vas montar en helicóptero. Mi madriña Alejandro, que absoluta loucura. A verdade é que sí, é unha experiencia única. Dubai é unha auténtica loucura constante, pero tamén supoño que botarás en falta un pouco a calma de Galicia, non? Un pouquiño. A verdade é que sí. De vez en cando teño a morriña que temos os galegos por a terra. Xa son 13 anos fora, que tes pensado pro futuro? Quizáis un par de aniños máis aquí en Dubai e logo voltar para casa, para a terra. Que é o que máis botas en falta, Dala? A miña familia, a comida, o
a choiva. Foi un placer compartir contigo o día. Moitas grazas por facernos de guía. Os espero aquí en Dubai. Vémonos na próxima. Vemos na próxima. Chao, chao. Chao. Alejandro, que comida che gusta máis? A da Coruña ou a de Dubai? A comida da Coruña, polo produto fresco que temos. E en canto a prezos? Agora os prezos de Dubai a Coruña están máis ou menos parecidos, pero quedosme cos de Dubai. Para sair de festa, que prefires? A festa do verán da Coruña é moi boa. Onde notas que a xente é máis amable? A Coruña, xente da Coruña, por suposto. E que hai do humor? Con esta pregunta creo que me quedo con o humor de Dubai, porque temos como diferentes nacionalidades. Aquí temos buen sentido de humor. E por último, o clima. Cal prefires? O clima da Coruña, por suposto, aquí fai moito calor.